COMEJA o Club de Letras de este curso. Seguiremos con Apod de Atenea. Faremos programas de radio quincenais donde participarán nenos y nenas de todos los cursos. Cada programa estará formado por 5 secciones. A sección de Arts, que farán los nenos de infantil. A sección Musical, que farán los nenos de primero. A sección Reading Recommendations, que farán los nenos de segundo. Terceiro e cuarto farán a sección de News. E quinto e sexto a sección Más Media. Ademais dos programas de radio, entre todas as nenas e nenos do cole, elaboraremos unha revista trimestral. Será unha revista de variedades e coas mesmas seccións que a radio. Esta revista levará por título o lema do cole deste curso: Pensa globalmente, actúa localmente. Xuntos somos máis fortes. E a súa primeira edición sairá á luz en decembro. Novidade do Club de Letras. Todas as tarefas levarán algunha actividade en inglés. Pois agora toca traballar. Yes, we can!